Buenas tardes a todos. Iniciamos a sesión plenaria deste día cos seguintes puntos dentro do orden da convocatoria. Primeiro punto, aprobación das actas das sesións anteriores do 1 de setembro de 2017, 4 de setembro de 2017 e 10 de outubro de 2017. Alguna cuestión? Ana? Alguna cuestión? Manuel? Isabel? Carlos? Rafa? No. Pasamos logo a... Sí, xa se entende por non hai votación. Siguiente punto. Expediente número 1297/2017. Adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para a integración das bibliotecas públicas municipais no catálogo colectivo da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia. Dictamen favorable da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, sendo a súa parte dispositiva a seguinte. Primeiro, o Concello de Ortigueira se adhire formal e expresamente a todas e cada unha das cláusulas do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para a integración das bibliotecas públicas municipais no catálogo colectivo da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia, asumindo as súas obrigas e compromisos e coa suscripción plena a todas elas. Segundo, o Concello de Ortigueira comprométese, en todo caso, a cumprir as obrigas previstas na cláusula terceira do convenio. A. Colaborar no proceso de migración de datos de registros e de lectores da biblioteca ao novo programa de xestión bibliotecaria e no resto dos procesos técnicos que requira a súa posta en marcha. B. Cumprir as normas técnicas de funcionamento da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia para, entre outros, a alta de exemplares, catalogación se procede, política de préstamo, registro de lectores. C. Manter un único registro de usuario por lector para toda a Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia e utilizar o carné de lector da rede segundo o formato da tarxeta de lector da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia. D. Comunicar as incidencias a través das canles establecidas pola Xunta de Galicia e colaborar coa Xunta de Galicia na formación e perfeccionamento dos encargados dos servicios bibliotecarios municipais, otorgándoles permiso para asistir ás accións formativas que se organicen relacionados co novo programa de xestión bibliotecaria. F. Contar co equipamento informático necesario para a implementación e mantemento do novo programa de xestión bibliotecaria. E G. Asumir con cargo aos seus propios orzamentos as accións que se deriven do cumprimento do presente convenio. Pasamos logo á parte de debate. Ana? Manuel? Isabel? Sí, bueno, a mí, xa na Comisión Informativa votamos a favor. Desde aquí, todos os éxitos que está obtendo a biblioteca, que é unha das institucións, digámoslo, que está funcionando, e que desde aquí tamén felicitámolas por todos os éxitos que están cosechando, as dúas bibliotecas polo seu traballo que están a facer. Por iso o meu voto vai ser a favor. Gracias, Carlos. Si, eu un pouco na liña do que está dicindo Isabel, dou por feito que esta moción contra co visto prace das bibliotecarias, que, como ben dixo Isabel, pois creo que todos podemos coincidir en que son excelentes profesionais. E isto lévame a unha reflexión para o futuro, porque o pasado xa non se pode enmendar. A reflexión é que é moi importante que tomemos en serio a selección de persoal. En Galicia, como todos sabemos, terra de caciqueo, que non é a única, pois non sempre se fixo así. Se nos tomamos en serio a selección de persoal, calquera concello pode andar só, independentemente de quen goberne, porque moitas veces que non hai suficientes concelleiros, que se dedicacións exclusivas e tal. Na medida do posible, nos concellos pequenos hai que delegar máis poder de decisión, ou cando menos de asesoramento, en todos os empregados competentes que temos. É unha responsabilidade súa, pois, saber en quen
pode delegar máis ou menos do xeito que se poida facer regulamentariamente. Entón, nada, pois felicitar as bibliotecarias e votaría a favor deste punto. Ben, moitas gracias, Carlos. Sí, señor Legarreta, le recuerdo que en los tribunales de selección del personal los políticos no intervienen. Bueno, xa non lo tiene moi claro. O sea, que neste país nunca se No, contratou a dedo. no lo tienen claro. Y segundo, si le parece poco 13 concejales para un ayuntamiento como el de Ortigueira, pues casi se la mal. Pues entonces va en contra de todas las nuevas teorías que llevan a reducir el número de concejales existentes. Somos 13 concejales. Yo creo que entre los 13 estamos más que capacitados para dirigir un ayuntamiento con una población como la de Ortigueira. A mí, incluso como opinión personal, hasta los reduciría para ahorrar en costes, porque son más que suficientes desde mi punto de vista. En cuanto al tema en sí, pues por supuesto, de acuerdo, además coincido plenamente, eso sí, en que las chicas que están trabajando en la biblioteca son excelentes profesionales y solo faltaría que yo no estuviera de acuerdo con una proposición de ellas. Gracias, Rafa. Debemos volver a empezar outro turno de palabra. Solicitaste os dous. Ana, Manuel, Isabel. Eu quería comentar ao señor Legarreta que dixo que añadía que non sabía se contaba co beneplácito das bibliotecarias. Se miras na expediente da documentación hai un informe da bibliotecaria, entonces, que é da directora de biblioteca, entonces ali ve o informe firmado por ela. Pois ten razón, agradece a aclaración. A verdade é que non mirei con detalle, pois precisamente... Bueno, pois iso xa No, acostumbrados. No, precisamente porque é un tema no que teño plena confianza. Entonces, preguntei si estaba co beneplácito delas, como dou por feito que sí, pois entonces desde logo que o meu voto é favorable. A Rafa, ao señor Girón, vamos. No, puedes llamarnos. No, sí, pero aquí vamos a intentar manter as formas. Por favor, respeto as intervencións. Ao señor Girón decirlle que é posible que me explicara mal ou que me entendera el mal. Eu falaba de número de concelleiros con adicación exclusiva nos concellos pequenos. Non estou falando para nada de reducir concelleiros, pero sí de adicacións exclusivas porque non nos podemos permitir ter tantos. Por iso falaba de delegar. Gracias, Carlos. E Rafa? E Ángel? Sí, nada, simplemente que comentar con o noso goberno, porque con esta decisión aposta firmemente por reforzar o servicio que presta na nosa biblioteca, e con tal obxecto, bueno, adherimos á rede de bibliotecas públicas de Galicia. Nada máis. Ben, pasamos logo a parte de votación. Votos a favor? E unha en 10. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente número 1323/2017, que é a prórroga do terceiro Plan de Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes 2013, período 2013-2017. Dictamen favorable de la Comisión Informativa de Asuntos Generales, cuya parte dispositiva es la siguiente: prorrogar o tercer Plan de Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes 2013-2017, aprobado polo Concello Pleno día 26 de decembro de 2013, ata a aprobación do cuarto plan, e en todo caso por un plazo non superior a un ano. Pasamos ao debate. Sí. Pasamos ao debate, Ana. E Manuel. Isa. Bueno, nosotros xa se votamos a favor na Comisión Informativa, como no punto anterior. É outro dos pilares moi importantes neste Concello tamén Servicios Sociales, que tamén está facendo unha labor moi importante, aunque empeza a ter tamén unha serie de deficiencias, pero, bueno, por suposto, vamos votar a favor da prórroga. Vale, gracias, Isa. E Carlos? Pois suscribir o que dixen no punto anterior das persoas que están facendo este traballo no Concello, porque teño constancia tanto persoal como profesional do ben que están a facer, entón, pois, desde logo tamén vou votar por este punto. Vale, moitas gracias. Evidentemente, pues es un plan aprobado cuando yo era alcalde, evidentemente, pues no tengo duda ninguna de que está muy bien hecho.
Muy bien, gracias. Y pasamos luego a la votación. ¿Votos a favor? Muy bien. Siguiente punto. O expediente número 163/2017, que é a participación no plan de obras e servicios plan únicos dos concellos post-plus 2017, adicional 1/2017. Dictamen favorable da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, cuya parte dispositiva é a seguinte. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal post-plus 2017, adicional 1/2017, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da maior achega provincial asinada aos obxectos que se indican a continuación. Financiamento de todos os investimentos financieramente sostibles que se solicitan nesta segunda fase do plan, tanto dos previstos no plan complementario como dos novos. Neste caso, como poden ver, se inclúe un novo proxecto que é o acondicionamento do gimnasio e mellora das instalacións de protección contra incendios no CEP José María Laje. Por lo tanto, se trataría de aprobar os proxectos das obras incluídos no post-plus adicional 1/2017, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumbres para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente se sean necesarias, declarar que o Concello ten crédito, de ser o caso, que se compromete a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para hacer fronte á achega municipal aos investimentos incluídos no post-plus adicional 1/2017, se o Concello voluntariamente realizar unha achega ao seu financiamento. Solicitar na Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada si esta se produce efectivamente. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social, e facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Pasamos a segunda intervención, pasamos ao debate. Despois de varias reunións e visitas ao colexio e falar ca dirección do centro, trasladarnos varias peticións, entre elas, un pouco que comentamos aquí, mellora do ximnasio mediante pavimento deportivo de madeira, pintura interior e impermeabilización da coberta plana, e así como a mellora da instalación de protección contra incendios, cousa fundamental de todo o edificio mediante luminarias de emerxencia, señalización de vías de evacuación e dotación de extintores, melloras no recorrido de evacuación. Entonces, claro, consideramos bastante importante facer unha intervención urxente nisto. E pasamos ao debate, Ana? Manuel? Isabel? A mí pareceme ben que eses cartos sean destinados ao colexio, ainda que me parece unha cantidade excesiva para as obras que se van a realizar. Aproveito que estamos falando do colegio, que dado que a Xunta de Galicia xa ten os presupuestos os 150.000 euros, que vostede non sabía cando tuvemos a reunión, pero ahora xa se sabe que son 150.000 os que van a aportar a Xunta de Galicia, así que felicitar a Concelleira de Cultura por a súa labor, que espero que eses 150.000 sean po aislamento das ventanas, porque os que temos fillos ali, as ventanas están bastante deterioradas e considero que sea esa actuación para iso. Non teño máis nada que decir. Vale, moitas gracias. E Carlos? Sí, vou falar tamén un pouco do colexio. Vamos a ver. Por fin, no asunto do colexio, nos deixamos todos de fantasmadas. Recordo que hai uns anos a solución que tiñan os meus compañeiros de oposición, daquela estaba no goberno, era cando unha cousa estaba regular ou mal, tiramos o colexio e facemos un novo. Agora, polo menos, xa baixamos a realidade. Entendo que isto é unha petición da dirección do centro,
que hai que atender, por suposto, que son os que detectan un pouco as necesidades de xeito máis directo, pero si me gustaría, polo menos cando teñamos xa todo o persoal de arquitectura xa funcionando, que pensemos en como ten que ser o colexio dentro de 10 anos. Temos que ter un plan de como queremos que sexa o colexio dentro de 10 anos. E con ese plan, pois, a medida que vai aparecendo financiación, ir executando por fases. Porque, por non ter ese plan, na anterior campaña electoral apareceunos un jalpón que ora, a ver quen, se pudera torcer cando menos, pero ora xa está ali colocado. Por exemplo, o tellado dos patios de primaria, pois é de cor laranxa, cando o resto dos tellados son verdes. Entón, claro, se a propia xunta, se as propias consellerías, se os propios gobernos municipais estamos exixindo aos veciños que teñen que cuidar o urbanismo, agora Feijóo fixe unha carta de cores, pois non ten sentido que os edificios públicos non teñen un plan para pois ter tamén unha certa estética. Xa sei que o colexio din que non é moi bonito, hai quen di que en ton humorístico que parece que sufriu un bombardeo hai uns anos, eso escoitei no outro día, pero eu creo que ten amaño porque ten un cerramento que a mellor non é estéticamente o máis axeitado e que se pode ir tamén por fases. E se me gustaría unha última cousa, que é que pensen na posibilidade, que xa lle comentei creo que algunha vez, de que non sei se é posible técnicamente de conectar o parking do pabellón de deportes co parking da Escola de Música e coa estrada, chamo eu a Costa da Vía, que lle chamamos todos, non? De xeito que, por exemplo, cando un neno está nunha actividade e ten que ir a música, ou ao revés, non teñen que dar unha volta ao mundo. E tamén, cando hai actividades no pabellón, que haxa un pouco como moverse. Técnicamente, eu creo que é posible, eu xa falei con algún técnico así a nivel coloquial, é que é algo que se pode mirar. A mellor é posible, a mellor eu non. Eu creo que é posible, pero que o pensen. O máis importante é que faigan un plan, que o consensuemos un pouco todos, de como queremos que sexa o colexio dentro de 10 anos, para non ir chapuceando, como se fixo nas vivendas galegas durante moitísimos anos. Estou de acordo, gracias, Carlos. Rafa? Sí, es evidente, así lo dije siempre, que cualquier inversión en el colegio contará con nuestro apoyo. Por lo tanto, esta es una inversión que se va a realizar, quedan cosas por hacer, bueno, pues hay que ir poco a poco, la cuestión es llegar al objetivo final y que al final disfruten los niños de un centro adecuado a los nuevos tiempos. Por lo tanto esta inversión como el cambio de las ventanas, de las que yo creo que procede más a hablar el próximo martes, ¿verdad, señora concejala de Cultura? Por lo cual la felicito, evidentemente, por haber conseguido esa inversión de la Xunta de Galicia, esos 150.000 euros para el cambio de ventanas. Pero, como digo, yo creo que procede más a hablarlo el martes. Pero hoy nuestro voto será favorable a cualquier inversión que se realice, y más estando de acuerdo, por supuesto, la dirección del colegio. Gracias. Ángel? Sí, comentar, bueno, que o orzamento do investimento son 117.030,04 euros, vai sobre o proxecto redactado pola arquitecta técnica e que se adecua, ao gasto que se vai ter que facer falta, e que vai facer falta invertir. Comentar tamén, bueno, como ben di Isabel, pois agora temos os 150.000 euros a parte da Xunta, que sí que vai para a carpintería exterior, e que, bueno, foi despois das conversas na Consellería a iniciativa nosa, conseguimos que a Xunta de Galicia, pois, por lo menos, se puxera as pilas un pouco, que nos axudara a facer a obra do colexio, que niso estamos. Pasamos logo a parte de votación. Votos a favor? Siguiente punto número 5, expediente número 1324/2017, que é a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito número 4/2017.
Tamén favorable da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, cuya parte dispositiva é a seguinte. Primeiro, aprobar o expediente número 4 de 2016 do Proxecto Extrajudicial de Crédito. Segundo, recoñecer as obrigas correspondentes por importe de 15.998,21 euros. Ben, Nada, simplemente, bueno, son facturas e contratación de servicios para os veciños. Bueno, son facturas totalmente conformadas. O requerimento extrajudicial de crédito é unha figura utilizada na administración. Nestes casos, vamos, non teño máis un pouco que decir. ben, iniciamos debate. Ana? No, nada. Isabel? Sí, vamos a ver. Solo quería empezar de todos los informes los informes de intervención que solicitaba que tiña que empezar a facer unha serie de cousas para evitar todo isto, fixo algo? Sí, continúe con su Ah, vale, continúo. Vamos a ver. Debe ser o terceiro reconocimiento extrajudicial que trae. Vostede no pleno de marzo dixo que Ortigueira gozaba dunha economía saneada, que agora as cousas que se estaban facendo moi ben, que bueno, que isto que xa era o máximo, non? Nosotros demos a posibilidade, votamos en contra para que tuvera un toque de atención e empezar a facer as cousas que lle dicía a interventora que tiña que facer. Como vexo que non fixo, nin está por facer a súa labor, por facer nada absolutamente, é como se nosotros ahora mismo o noso voto condiciona que poidan ou non poidan cobrar os empresarios, e vaise facer vostede a vítima, e a mí iso non me interesa, porque as empresas que teñen a desgracia de prestar os seus servicios con vostede non teñen a culpa da súa mala gestión e de ser irresponsable no seu traballo. Entonces, como iso é visto despois o período medio de pago que é neste Concello, o noso voto vai ser a abstención porque así vostede vai poder pagar, gracias a nosotros, os proveedores. E así empeza a facer o que lle está dicindo a intervención, que ainda non fixo absolutamente nada para evitar esta situación, é dicirlles aos empresarios que se nosotros votamos en contra nos anteriores plenos foi para darle un toque de atención, para ver se empezaba vostede a facer as cousas un pouquiño mellor. Porque, podo adiantar agora, vostede nese pleno de marzo de 2017 dixo que xa estaba saneada, que agora tiña un equipo de goberno que iba a cumplir con todos os requisitos e con todo, pero ahora enterámonos que o período medio de pago no terceiro trimestre do 2017 son 135 días. No cuarto trimestre, que era eu concelleira de Economía e Facenda, diciembre do 2016, eran 115. Están os datos aí. Entonces, dígolle que empeza a facer o que lle están dicindo, porque entonces a xente, as empresas que están a prestar os servicios con vostede vai a empezar a cobrar gracias á oposición. Gracias. Ben, moitas gracias. Carlos? Nada, simplemente, se non me equivoquei, creo que hai neste punto un reparo da intervención polo tema da contratación con la voz de Ortigueira, bueno, que ao ser unha sucesión de pequenas contratacións, de anuncios, pois que se pode entender que hai que sacala así como a concurso, non? Claro, eu entendo que o único medio que hai local é a voz de Ortigueira, se me perdona aquí o señor Riola, o único medio que pode facturar, non? Pero para isto como consello non vai a ser que o acusen de controlar a prensa, pois cando haxa unhas festas, pois tampouco, máis que nada por
por cuidar do que de todos, ainda que hai unha cantidade no global pequena, creo que son 900 euros en total, pero bueno, non temos tampouco por que poñer felices festas ocupando a mitade dun xornal que xa é de por sí bastante pequeno. Entón, pues, para que haxe sitio para outros artigos, podemos facer máis pequeno. Digo yo como consello, porque eu son dos que quero que a voz de Ortigueira perviva moitos anos, pois que se queixan, hai uns que se queixan de que agora é un panfleto, pero non se acordan de que xa non é a primeira vez que é un panfleto. É dicir, cando os panfletos van a favor, pois non o son, e cando van en contra sí que o son. Entón, pois, na medida do posible, dentro do pequeno que é isto, pois vamos a intentar que ninguén sospeite que pretendemos facernos uns e outros con la voz de Ortigueira. Ainda que eso despois dá lugar a que xurdan novos medios de comunicación. Nada máis. Bueno, señor alcalde, como bien Isabel, es el cuarto reconocimiento extrajudicial, no el tercero, porque hay incluidas algunas nuevas facturas, como, si no recuerdo mal, con las que vinieron a los plenos anteriores. Y yo me tengo que remitir a el 13 de mayo del 2016. Eso es, salvo error u omisión, un año y medio, donde un reconocimiento, en otro reconocimiento extrajudicial de crédito, la señora interventora le decía que se formulaba reparo por ausencia do procedimento de contratación dos servicios seguintes, que se está debido a la omisión de trámites esenciais do procedimento que derivan en un funcionamiento do obxecto do contrato. Estás a producir un funcionamiento do obxecto do contrato producindo omisións de trámites esenciais do procedimento. É necesario que se adopten medidas para levar a cabo os correspondentes procedimentos, y los enumera, no los enumero todos, deben ser 10 o 12 suministros y servicios. Estaríamos ante subvenciones encubiertas. Por último, esta funcionaria advierte la necesidad de que se lleve a cabo un control exhaustivo do gasto por parte dos órganos de gobierno. Bien, esto es un informe de la intervención del año, sí, de hace año y medio, es lo que nos llevó hasta este momento a estar en contra de los reconocimientos extrajudiciales de crédito. Hoy nos vamos a abstener, porque como bien sabe, como lo sabrá, pues en una conversación que tuve con la nueva asesora, para que no sé si la felicité públicamente, pero bueno, la felicito ahora, porque por lo menos viene con ganas de trabajar, y hay que reconocer que ganas de trabajar en el equipo de gobierno, pues va a estar ella sola, pues bueno, pues le deseo mucha suerte, porque el si espera que empiece a trabajar el señor alcalde, ya le dije yo que se dé por... Bueno, entonces, como una condición, y que espero que la señora interventora tome nota de que inicie de una vez estos trámites de contratación, porque yo creo que sinceramente que algún día a la señora interventora se le va a acabar la paciencia, porque lleva un año y medio, por lo menos, este es el informe más antiguo que encontré, si busco seguro que encuentro algún informe anterior, pero bueno, año y medio, yo creo que es tiempo suficiente para decir, que es lo que dice usted, es que no me da tiempo, es que no me da tiempo, es que no me da tiempo. Año y medio es más tiempo, más que suficiente. Y algún día se le va a acabar la paciencia. Y si no se la acaba ella, pues igual se me acaba a mí. Y entonces sí que va a dejar de pagar todas estas facturas en reconocimiento extrajudicial. Hoy, aunque solo sea para que Marta no siga grabando, porque hay alguna factura de ellas incluida ahí, pues nos vamos a abstener para que estas facturas se puedan realizar su trámite. Pero que quede bien claro y que todo el mundo lo sepa, que es con la condición de que se inicien los trámites de contratación, que le diga a la señora interventora, no los que le diga yo, ni los que le diga nadie más, los que le diga la señora interventora que tiene que hacer, y si cumple la ley, y si luego, una vez realizados estos trámites, usted se pasa, no tenga duda ninguna que es el que le voy a apoyar, porque yo sé lo que es la gestión de gobierno y sé que puede llegar a final de año y que uno pues calculará mal algunas previsiones y se exceda en alguna partida y tenga que realizar algún gasto más para seguir dando el servicio a los vecinos. No tenga duda ninguna que si realiza los trámites y se pasa, le seguiremos votando a favor para que pague esas facturas. Pero si no hace los trámites, que quede bien claro que si no hace los trámites, desde luego el grupo
del Partido Popular no votarán a favor ni se abstendrá en ningún reconocimiento extrajudicial de crédito. Nada más. Bien, gracias. Y Sí, nada, simplemente, bueno, que nos asuntos de interés xeral, como neste caso, que afectan ás familias e empresas, temos que estar todos de acordo. Bueno, pues, bueno, escoitar estas palabras de que isto vai salir adiante. Agradecer aos grupos este troco de postura para o pago de facturas, comentar que estás a ordenar todo o Concello e a contratación de servizos, todo ten un proceso, e por outra banda, bueno, comentarle ao señor Girón que tampouco tiña todo o contratado como está exigindo. Les pediría que tampouco intenten alarmar con este tema, porque todo transcurre dentro da legalidade. O recoñecemento extrajudicial de crédito é unha figura legal. Son pagos de facturas por servizos prestados aos vecinos para un bon funcionamento do Concello. E, bueno, tampouco lle quero recordar o préstamo bancario de casi 2 millóns de euros para o pago a proveedores que vostede tramitou. Pero insisto, grazas por o xesto. Grazas por o xesto. Nada máis. bien, pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Eu votei a favor. 5 votos en contra, abstencións. E pasamos a actividade de control. Punto número 6, dar conta do informe de morosidade e período medio de pago perdón. Temos alguna moción de urxencia? Sí. Vosotros non tedes reserva, non? Bloque? No. Partido Popular tampouco, non? Ángel? Bueno, paso a ler a moción. Moción contra o abandono do medio rural galego. Na miña condición de portavoz do Grupo Municipal da Sociedade PSOE no Concello de Ortigueira, comparezco como mellor dereito por certo. Digo, presento a consideración do Pleno da Corporación Municipal e a petición da Organización Profesional Agraria Unión Agraria SUPA a seguinte moción contra o abandono do medio rural galego. A recente vaga de lumes que vende a afectar ao rural galego fai escasos días puxe de manifesto a vulnerabilidade do territorio rural e urbano ante un simple evento climático extremo e lembrou ao conxunto da sociedade galega que non pode existir unha Galicia de 2 velocidades, pois mal lle vai ir a unha se lle vai mal a outra. O lume, que chegou ás portas da maior cidade de Galicia, puxeron diante dos ollos dos galegos a profunda crise que vive o rural galego e o escenario futuro de catástrofe cara ao que nos encaminhamos como sociedade. Se persiste o abandono do noso rural e a necesidade de abrir os ollos e afrontar a realidade con medidas intelixentes antes de que sexa demasiado tarde. Levamos décadas de desatención, envellecemento demográfico, falta de relevo xeracional nas explotacións, abandono da actividade agraria e gandeira, eliminación de toda clase de servizos públicos, peches de escolas, centros de saúde, retirada de liñas de autobuses, procesos todos que están a dar como resultado o abandono da poboación rural, o cese da actividade productiva no territorio e a transformación da nosa paisaxe e territorio cara a unha realidade estrutural chea de perigos. Sen actividade productiva non hai xestión do territorio nin control da biomasa, nin mantemento dos cortalumes naturais que supoñen prados, pastos, cultivos e terras de labor. Porque o que non xestionemos nós non vai a xestionar o lume, vai non xestionar o lume. Pero non pode haber actividade productiva se esta non é rendible, nin pode haber actividade productiva se non hai xente que aposte por vivir no rural e facer del a súa vida, a súa forma de vida. E para que iso suceda, a xente ten que ter servizos de calidade de vida á altura dos tempos en que vivimos, así como percibir un recoñecemento por parte da sociedade polo labor desenvolto no rural. É unha aposta clara das administracións públicas por manter un rural vivo, activo e con futuro. Por todo o anterior, en condición de voceiro municipal do Grupo Municipal de PSDG-PSOE do Concello de Ortigueira, é dado importancia que o rural representa neste Concello como dinamizador fundamental e base da nosa economía productiva. Propón ao Pleno Municipal a adopción dos seguintes acordos. Solicitar á Presidencia da Xunta de Galicia a apertura dunha mesa de traballo na que estean representados todos os actores institucionais, sociais e económicos que poidan facer achegas para desenvolver medidas políticas urxentes para combater o abandono do medio rural galego. Exixir ao Goberno da Xunta de Galicia a dotación orzamentaria suficiente e sostida no tempo que permita afrontar de xeito claro e ao marxe das convocatorias electorais un plan de investimentos en infraestructuras, servizos e innovación que cambie a tendencia actual. A aplicación inmediata dun paquete de medidas urxentes de contención económica que asegure a supervivencia das explotacións que se viron afectadas polas inclemencias climáticas, xeadas e seca e os lumes catastróficos. Pedir que non se retrase nin un día máis a solución aos graves problemas estruturais que ameazan o futuro de agricultores e gandeiros, como a mobilidade de terras que permita o acceso ás terras aos mozos que se incorporarán nos próximos anos. Propoñer unha nova política forestal que permita armonizar os usos productivos do monte coa protección medioambiental e a prevención dos lumes.
buscando fórmulas efectivas que faciliten a agrupación forestal de terreos particulares e buscando fórmulas que permitan poñer en produción agraria ou forestal as máis de 300.000 hectáreas de montes veciñais en estado de grave abandono, dando valor engadido á madeira dos nosos montes e xerando emprego industrial no rural. Reformar o Plan de Desenvolvemento Rural de Galiza de forma que estes fondos da Unión Europea se dediquen realmente ao apoio a agricultores e gandeiros, reforzando as súas rendas a través do cuidado medioambiental do territorio que supoñen as terras agrarias, abrir novas oportunidades económicas a través das enerxías renovables, na procura do modelo multifuncional do noso rural, onde caiban novas iniciativas de creación de riqueza e emprego. Garantir unha axeitada electrificación e unha axeitada chegada de banda ampla de internet a todo o territorio rural galego en condicións de igualdade coa calidade de acceso no medio urbano, para poder facilitar a chegada da sociedade de información e posta en marcha de novos modelos de servizos e negocios asociados a ela. Apostar polos servizos no rural galego mantendo os puntos de atención sanitaria e asistencial. Buscar solucións para evitar o peche das escolas, como desplazar rapaces das vilas aos lugares para completar o alumnado antes de pechar unha escola, garantindo o nivel de calidade na formación no ensino primario e secundario, fomentando as axudas para a natalidade e conciliación no medio rural. Poñer fin ás sucesións de accións punitivas injustificables contra as rendas dos produtores do rural por parte das administracións estatal e autonómica, desastrazo, inspeccións abusivas de traballo, descontrol de reclamacións fiscais. Por todo, é tempo de acción, da toma de medidas inmediatas que creen un punto de inflexión a partir do cal empezar a gañar o futuro do rural, porque non é certo que no rural non haxa nada que facer, senón ao contrario, no noso rural está todo por facerse para gañar o futuro. Ben, gracias Ángel. Debemos votar a urgencia da moción. ¿Votos a favor da urgencia? ¿Puedo intervenir para justificar mi voto de la urgencia? Sí, puedo. El señor Lozano estaba mirando las medidas contra los incendios, ahora las busco para cuando debatamos el punto. Estas mociones genéricas que presentan los partidos, que es una moción genérica que presenta el partido, debería de presentarlas en el punto ordinario para que nos dé tiempo de leerlas, analizarlas y presentar nuestras propuestas, porque sin duda luego hay algunos puntos o muchos o incluso la mayoría que estaríamos completamente de acuerdo, pero no creo que sea necesario traer por urgencia darnos ahora aquí el papel hoy por la mañana, que yo no estuve en la comisión, estuvo Monse y tal, cuando es algo que se puede debatir con tranquilidad, ver el punto con 2 días de antelación tampoco es tanto, Sí, no, le digo. y punto. Y nos lo trae, nosotros presentamos nuestras propuestas y debatimos el asunto y llegaríamos de acuerdo en muchas de esas. Traerlo por urgencia cuando no nos da tiempo ni a presentar nuestras propuestas, pues tiene que entender que no estoy de acuerdo. La recibimos fai uns días, a proposta sale da Unión Agraria UPA e todo ben relacionado porque hai unha movilización o 18 de noviembre de 2017. Bueno, pues entonces, el próximo martes, el pleno ya convocado, sería y nos daría el tiempo en el fin de semana y tenemos la documentación. Yo solo le digo eso, entonces tiene un compromiso con ellos. En el pleno de martes no podía esta moción. Debe debatirse No, ya está en el punto. Yo digo que justifico mi voto en contra de la urgencia por este motivo, porque nos las han presentado hoy, y insisto que hay muchas cosas con las que estaríamos de acuerdo. Nada más. Bien. Procedemos luego a votación. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿Votos en contra? Sí, podemos votar a moción. ¿Votos? Sí. Exactamente. Ángel, ya tienes algo más que no? Nada máis, simplemente iso, comentarlle que a movilización é do 18 de noviembre de 2017, entonces nada, teníamos que presentar en pleno e ser hoxe. ¿Y Ana? No. ¿Y Manuel? Isabel? Bueno, nosotros teníamos constancia desta moción porque, aunque non pertenezamos ao grupo municipal, pertenecemos ao Partido Socialista e si que xa tiñamos conocemento dela. Entonces nosotros xa vimos con detenimento antes, non sabíamos se iban a presentar ou ser unha moción tipo decisión do grupo de goberno, bueno, do Partido Socialista se o quere presentar ou non. Entonces... Carlos? Sí, vamos a ver. O noso grupo tamén tiña outra moción. Eu esta vez fixen como recomendaba agora o señor Girón, posiblemente a presente dentro de uns días. Bueno, son mocións nas que todos podemos coincidir en unha serie de puntos, podemos diverxer en certas formas. Quería comentar, aproveitando a ocasión, unha idea
que xa comentei en algún lugar alguna vez, e vou poñer un exemplo concreto. Sobre o punto 9, di aquí a moción, fala de buscar solucións para evitar o peche de escolas, como desplazar rapaces das vilas aos lugares. Un dos problemas que temos na nosa terra é que, por exemplo, vou poñer como exemplo práctico, e non digo que sexa xusto aí onde haxe que dar a solución. A mellor Isabel, pois, o señor Maragoto me poden decir que lles parecería. Momento, vamos a ver. Un rapaz de Loiba, ou polo menos da zona de Loiba máis pegada ao Barqueiro, podería ir a un colexio que está en risco de peche, como é do Barqueiro, que o ten a, si vou non dicir a ollo, creo que son 3 kilómetros, ¿no? Según a zona de Loiba, 3-4 kilómetros, o que está claro que está moito máis preto que Ortigueira. É claro, o colexio de Barqueiro, por exemplo, estuvo a punto de pechar. A Xunta, que isto é de hai moitos anos, pois, lóxicamente presta servicios por concellos. Pero imaginades un rapaz de Lamacido están indo a Mañón, ainda que é concello de Ortigueira, non? O bus de Mañón leva os rapaces de Lamacido? Non, teñen que facelo... Íbamos de Lamacido agora, pero levaban os seus pais porque te digo. Tamén iba xente de Loiba. Pero aí vai a idea, aproveitando o altavoz que ten un pleno, non solamente nese caso, hai outros casos. Por exemplo, a mellor un rapaz de San Adrián, pois, tería moito máis sinxelo ir a Cariño, ao colexio, si fora o caso, é dicir, o caso de Cariño non está en risco de peche o colexio. Pero moitas escolas teñen pechado por asuntos deste tipo, e penso que a Xunta debía reflexionar e non asociar colexio a concello, porque moitas veces pode haber unha familia en Loiba que cando vai ter un neno en idade escolar dice, bueno, pois vou pechar a casiña de Loiba e vou me vivir á vila porque levo os nenos a pé. Eses casos. E non, o caso de Loiba era simplemente un exemplo concreto, non vamos a mañar agora a rede de transportes, pero era un exemplo ilustrativo, simplemente. Espera, déxame acabar, porque isto era solamente dese punto. A moción, pois, eu vou votar a favor. O Gallá, se fixera todo isto, eu que vexo que esta moción, pois, aproveitando o tema, o preocupante tema dos lumes, pois pretende amañar Galiza inteira. É dicir, se fixéramos todo isto, pois prácticamente teríamos solucionados os problemas do país. É dicir, estamos metendo tantos puntos tan diferentes que prácticamente é un programa electoral esta moción. Pero eu, desde logo, que lle vou votar a favor. Si me gustaría, porque claro, é moi fácil exixir a Xunta, todos o facemos, pero agora que tedes o poder aquí no Concello, pois a ver que medidas vamos a tomar nós como Concello para prever a poboación no caso de que haxa aquí incendios. Levamos uns anos con unha certa sorte, pero todos sabemos que neste Concello non se están respectando distancias de plantacións de eucaliptos ás vivendas, e a mellor non estamos deixando os núcleos, non só as vivendas unifamiliares, sino os núcleos, non estamos respectando esas distancias. Entón, claro, podemos exixir á Xunta centos de cousas, pero a mellor tamén tiñemos que exixir a nós mesmos pois ser un pouco máis estrictos con certas plantacións, e non vamos recordar outra vez o exemplo da que hai aí en Cuiña, pero a de Cuiña é a que leva a fama agora, porque alguén lle la deu, pero hai moitas máis que están en, creo que de xeito ilegal. Nada máis. Gracias, Carlos. ¿Y Rafa? Sí, pues como le decía el señor Lozano, bueno, y a todo el mundo, claro, yo tengo aquí un montón de medidas que aprobó el gobierno gallego el otro día, después de los incendios al que usted hacía referencia, ¿no? El primer punto es colaborar, no los voy a leer todos porque creo que son 40. El primer punto es colaboración Xunta Concellos para financiar la limpieza dos montes. Hay aquí uno que hacía usted referencia, más requisitos para plantar especies entre 30 y 50 metros alrededor de los núcleos. Y había un tema de la biomasa que por aquí, bueno, pues ahora non. Sí, obriga a xestión da biomasa nas vivendas illadas en solo rústico, aínda que estén a máis de 400 metros do monte. Es decir, hai un montón de medidas que estaríamos de acuerdo, repito, si nos dejara el tiempo necesario para aprobarlas, enmendarlas, o hay algunas que seguramente también estaríamos en contra. Nada más. Gracias.
Ángel, vamos a iniciar na segunda ronda. Sí. Tienes algo que comentar agora? No, nada máis. Bien. Ana, Manuel, Isabel, que tenéis que ir. Home, o problema non é só o transporte. O problema fundamental é que non hai natalidade. Xa. Pero canta xente de Loiba ve vivir a Ortigueira, que a mellor... Carlos. Perdón. No, eu non teño problema, no. No, pero... Se nos permites... No, Temos que respetar. Carlos, en a súa intervención debemos respetar. Queda para outro momento. Canta xente non iba a decir agora. Pois sí, seguramente, pero o partido que está gobernando leva nos seus presupostos do ano pasado unha partida para a natalidade de que eran 200 euros por cada neno que nacera neste concello. Eu antes de irme fixen esa ordenanza, está en Poder de Servicios Sociales, non sei porque non se deu adiante, pero sí que había ese fomento á natalidade, sabrán que sí que están reflexados nos presupostos. O porque non se fixo non sei. Sei que con 200 euros sí que non se vai, naide ten un fillo por 200 euros, pero creo que sí que hai que incentivar a natalidade e conciliación familiar. Entonces, iso penso que é unha cadena que sí que se habría que traballar niso. Que se vai un pouco do tema da moción que presentou Ángel. Bueno, efectivamente. Pero bueno, non pasa nada. Carlos, está. Ben, pasamos logo a votación da moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Non hai máis mocións. Pasamos logo ao punto de actividade de control. Que o punto número 6 dar conta do informe de morosidade do período medio de pago do terceiro trimestre de 2017. Ben, é simplemente dar conta, supoño que tedes toda a documentación. E seguinte punto, dar conta das resolucións ditadas pola alcaldía dende a última sesión ordinaria. Tamén teñen toda a información. E o punto número 8 que é dar conta da xestión do goberno municipal. En este momento, María, de ocho palabras. Eu quería informar sobre as dúas vacantes da Escola de Música. O curso iniciouse o día 16 de outubro e iniciouse con dúas vacantes. Quero decir que o día 2 de outubro eu din instruccións ao director da escola para chamar os profesores do curso anterior que, bueno, foron avisados, pero o día 10 de outubro e o 14, dous deles chamaron para decir que renunciaban a incorporarse o 16. Como reacción, creo que bastante dirixente, a mesma mañá do día 16 chamamos a todos os matriculados, avisamos que entón adiábase o inicio das clases de guitarra e de vento madeira. A par, miramos os sustitutos que están na lista de emprego, bueno, unha lista do 2013, entonces, lóxicamente, desde entón, era moi posible que a situación de cada un cambiara. E, bueno, coincidou que non podía incorporarse ninguén. Entón, bueno, fixemos unha oferta xenérica e a día de hoxe podemos decir que xa está coberta a praza vacante de guitarra, iniciou as clases este lunes pasado, e agora tamén xa está feita a selección da persoa que vai iniciar as clases de vento madeira que empezarán este lunes que ven. Nada máis. Ben, Ángel, Simplemente vou a comentar o convenio de colaboración suscrito entre este Concello e a Consellería de Medio Rural, que é para a extinción de prevención de incendios durante os anos 2016, 17 e 18, na que se establece a posibilidade de posta en funcionamento por parte dos concellos de brigadas hasta o vindeiro 30 de novembro de 2017. Bueno, estamos adheridos a él, pois gracias a isto pois entraron 4 persoas máis traballando, por lo menos na bueno, xefe de brigada, peóns conductores e peón tamén. Simplemente informar disto. Moitas gracias, Ángel. Pasamos logo ao último punto, que é a parte de rogos e preguntas.
Ángel, e vamos a responder as preguntas do último pleno. Vamos a ver, temos por aquí Petro por Ana. Tiña destinar a subvención do Fondo de Compensación a depuradora, ao reixo da depuradora, en vez de comprar a para e barredora. Bueno, indicar que o Fondo de Compensación Ambiental non se pode destinar a depuradora e vanse a facer por fondos propios. Despois a corta da Cerdeira centenaria do Centro Social do Ermo. É verdade que se cortou a Cerdeira, pero foi unha decisión da directiva da Asociación de Veciños e aquí non solicitaron permiso ningún. Despois pregunta tamén, gustaríame saber cando se vai firmar o convenio de turismo. Bueno, se se refire ao convenio da Asociación en Desenvolvemento do Turismo de Calidade da Comarca do Ortegada, se non o pasado día 6 de novembro, unha vez que estiveron todos os trámites, documentación e informes regulamentarios. Despois, se temos licencia de taxi para 7 personas no Concello de Ortigueira. Non, o Concello non concedeu ninguna licencia de taxi de 7 prazas. Despois, Manuel Novo tiña aquí motivos do retraso da adxudicación do equipamento da piscina climatizada. Estamos, bueno, na contratación, as empresas que se presentaron non xustificaron que reunían os requisitos para ser adxudicatarios. Estamos no proceso de contratación. Despois, os criterios a seguir no plan marco de mellora de camiños. Pois, bueno, aquí optouse por o camiño de Altamira ao cruce de Portas e o camiño dende a estrada AC862 a Rega, por un aglomerado en Quente. Bueno, aquí había optar por facer máis rebacheos ou facer estas dúas cousas ben, e optamos por isto. Despois, o motivo de adxudicación de suministro de roupa de traballo para o persoal do Concello de Ortigueira. Como ben sabe, estamos nun plan de axuste, e o plan de axuste indica que cando o importe supera os 3.000 euros hai que pedir 3 ofertas en sobrepechado. E gaña a oferta máis ventaxosa. Iso é o problema de estar nun plan de axuste. Despois, Isabel pregunta quen forma parte do Consello Escolar da Escola de Música. Desde o 24 de febreiro de 2017, Carlos Díaz Beltrán, Vicente Rey Fernández, José Manuel Iglesias Ríos, María José Pérez, a Concelleira de Cultura tamén. Despois, cando pensa convocar a plaza de Educadora Social, que estamos en ela desde o 31 de diciembre de 2016, para esta plaza, según o informe do secretario, hai que modificar a plantilla, e, bueno, estamos con ese proceso. Despois, se pode explicar como unha asociación solicita o equipo de sonido o día 15 de maio, para o 17, vostede firma o 22 do 5, e iso chame a agilizar, bueno, porque tarda tanto en este tempo de facer as gestións administrativas. Bueno, os trámites administrativos non os fai a alcaldía, de todas formas o importante é que esa asociación dispuxe do equipo no tempo e forma que o solicitou. Despois, outra cousa, como vostede sabe, o Concello ten unha silla anfibia. Por motivos de que non se contrataron socorristas, non se lles pasou a imaginación, porque non se lles puido ceder a outro Concello. Que non haxe socorristas non implica que non se utilice neste Concello. De todas formas, nin a alcaldía nin o grupo de goberno, supoño que tampouco a oposición, ten ningún problema en colaborar cos demais concellos e deixarlles os equipamentos que temos. E o seguimos facendo, como ben di vostede, o Concello de Mañón, se lle deixou a Zodia cando nos lo pediron, e nos tamén nos deixan as máquinas de limpar o camión de basura cando necesitamos e pedimos. Pero, bueno, a silla anfibia non quere decir que non haxe socorristas que non se utilizaran neste verán aquí en Ortigueira. Despois... non sei se se deu conta, pero, bueno, debe haber un erro no libro de decretos, porque non vi ningún decreto utilizando as festas de Santa Marta. Bueno, as festas patronais organizou o Concello ca Asociación de Comerciantes e, por lo tanto, o Concello non se autoconcede ninguna autorización. Despois, o día 27 de setembro de 2017, a alcaldía ditou providencia solicitando informes aos distintos departamentos. Isto é unha resposta a canto van tardar en darme información sobre a organización das festas patronais. Entón, os distintos departamentos, cultura e intervención, en canto se emitan, darase a información dos mesmos. Despois, gustaríame saber canto lle pensa aportar as comisións das distintas 22 parroquias. Canto lle pensa aportar. Está previsto que se conceda subvencións ás asociacións de veciños, ás comisións de festas e asociacións culturais para a difusión e promoción da música, folclore e danza tradicional nas festas e eventos parroquiais, en exercicio das competencias municipais, promoción da cultura, ocupación de tempo libre, por un importe máximo de 600 euros por actividade. Despois, o trámite da depuradora, o expediente para a contratación dos traballos da reparación da EDA despasante está en fase de contratación, Podes continuar.
despasante. O expediente para a contratación dos traballos da reparación da EDAR despasante está en fase de contratación, concretamente na fase de presentación de ofertas, finaliza o 23 de novembro de 2017. Despois, porque unhas asociacións cobran o 90% a firma do convenio e outras non. Ese 90% contémplase nos convenios como anticipo, o que pasa que para que as asociacións o poden cobrar teñen que prestar unha fianza ou aval. E a algunhas non lles interesa. O criterio é que o que establece a lei para poder cobrar un anticipo da subvención. O beneficiario ten que prestar un aval. Perdón, entendí ben, es que soy un ruido aí que tienen que prestar una fianza o aval para pagar el 90%. Ese 90% Sí, pero por favor vais a tener vuestro momento de... Pero es que no se oye. Va muy rápido, la verdad. Ese 90%... Pues vamos un pouco más lento. Ah, hasta ahora se oye el ruido, ¿no? Sí, sí. Pero oí bien, ¿no? Unhas asociacións cobran o 90% ou outras non, a firma do convenio. Entonces, as que cobran o 90% contémplase nos convenios como anticipo, que pasa que para que as asociacións o poidan cobrar teñen que ter unha fianza ou aval. Ese é o criterio que sigue a intervención. Despois, Carlos tiña un plan para facer navegar o río Mera e potenciar o río Mera. Xunto coa Asociación de Amigos do Río Mera intentaremos destinar o Fondo de Compensación Ambiental, o que pasa que teremos que ter un proxecto para intentar polo menos iniciar iso. Despois, por aquí Rafael Quirón, porque hai carpas alquiladas, estamos co tema da carpa. A carpa do Concello non está homologada e na maioría dos casos non se contaría con personal para a súa montaxe e desmontaxe. O tema de Oulet, que é o comercio de Ortigueira, porque non se lle deixou, pois falando con parte por lo menos de xente que estaba na asociación, quixeron facer no mercado municipal e penso que quedaron contentos e foi un éxito. Despois, as pistas de fútbol no Porto. Es que aí abaixo na Alameda, na zona do relleno, porque non se volveu instalar despois do festival. Pasou o festival, veo a patrona e despois ainda aconteceu algún evento deportivo, entonces, xa están instaladas, esperamos a que acabara todo para poder instaladas. Despois, en el pleno pasado presente, aquí pregunta vostede, creo que xa está formulada. No pleno pasado presentei unha emenda ás subvencións nominativas que se incrementaban para que se incrementaran as axudas do Fútbol Club Ortigueira e de maneira moi considerable as Promol. Que trámite se fixeron nestes 2 meses? Aquí hai que repasar a ata do pleno no que se aprobou a modificación, que non se aprobou a base da modificación 31 para eliminar a subvención prevista á Fundación Ortegalia, así que dito importe non se pode destinar a estas entidades ainda. Nada máis. Nada máis. Ben, logo vamos a empezar con turno de robos e preguntas. Empezaremos por robos, despois preguntas, pero si pediría que se formularan pregunta e robo, que non entráramos en... Empezamos por ruegos, todos os ruegos. Vamos a empezar por robos e despois preguntas, pero que sea un robo e que sea unha pregunta, non que sea outra cousa. Ben, iniciamos o punto. Ana? Sí, mira, rogan os veciños despasantes, xa sei que é moi repetitivo, pero que lle den unha solución rápida canto antes á depuradora, e senón explíquenllo, porque houve algúns veciños que esta semana tiveron que salir das súas casas por recomendación médica de que non se respiraba dentro. Eso no Porto Despasante, pero que agora temos outro problema na aldea. A depuradora que hai ali, ou non sei que quilo, está vertendo por riba e non se resiste. De feito, houve ali unha persona sacándolle fotos á depuradora. Podelle sacar quen queira porque iso está asqueroso. Verte por riba e non hai que nos resista. E, por favor, os veciños despasantes róganlle que nos día unha solución ou que nos axude a darlle unha solución a isto. Canto antes, é urgente. Ben, gracias. Algún rogo máis? Manuela? Isabel? Sí, eu volvo a repetir o rogo porque como non se me fixo caso, entendo que os teño que volver a dicir. Que se pinten as plazas do aparcamento da Alameda, que seguimos igual e non se ven onde aparcar. Outro ruego que se actualice a páxina web xunto tamén cas redes sociales, porque xa fai 7 meses que o vamos dicindo. Eu entendo que vostede, máis a concelleira de Patrimonios, que son as persoas que están levando este concello, que ao mellor teñen moita sobrecarga de traballo, eu propoñería ao concelleiro de Deportes, que además gustame como facendo algunhas intervencións en páxinas web, en redes sociales,
como o candidato para que renove a páxina web. Despois siguen tendo un pouco de problemas á hora de confeccionar os carteles, así que lles rogo que antes de lanzalos a publicidade que o revisen, porque primeiro enterámonos de que a Feira do Mel é o 12, pero agora xa é o sábado tamén. Entón hai un pouco de confusión. Volvo a outro ruego repetitivo, que busca unha solución para os contenedores subterráneos que están na Alameda, que seguimos igual. Rogo que nos entrega a documentación cando a solicitamos, señor Penabal. Rogo porque é un dereito que temos. O 28 de agosto presentei por registro que me enseñaran ou que me entregaran expediente de contratación das orquestas de Santa Manta da Ortigueira 2017, expediente de contratación da empresa de iluminación, expediente de contratación da empresa pirotécnica e ingresos obtidos dos veciños de Ortigueira, expediente de adxudicación do bar cantina colocada na esplanada da Alameda, durante as festas e ingresos obtidos no cobro das atraccións que estuveron instalantes no recinto da Alameda no Porto. Usted sabe que con o ROM establece que se en 5 días a alcaldía non me concede dita información, me podo personar e un funcionario tenme que dar o expediente. Non é que esperei 5 días, esperei 15. Presenteime no Concello e ningún funcionario me puido dicir onde estaba ditos expedientes, cando a Concelleira de Cultura dixo que se fixeran uns pliegos. O 27 de setembro volvo a reiterar dita petición. Estou ainda á espera. Non é que a mí me interesa, que tamén me interesa, pero seguramente aos veciños de Ortigueira, a todos os veciños do Concello de Ortigueira, lles interesa o que se gastaron nas festas. E hoxe encontrámonos, enterámonos, que acaba de firmar un decreto de que festas patronales en contratación de orquestas, hoxe, contratación de orquestas e contratación de orquestas e pago de tasas GAI 20.157,39. Isto entendo que só é das festas, pero ainda me falta toda a outra. Entregaráseme. Claro, usted sabe, non voulle ser moi clara, sabe que con todo isto, con esta documentación pode ir á administración local. Non me gustaría, non me gustaría. Ou pode ir a un contencioso administrativo, sabe? Entonces, empece a cumprir xa tamén cos seus concelleiros, cos concelleiros. Díanos a documentación cando a solicitamos, que non é para que a xente sepa onde se está gastando os seus diñeiros. Non acabei ainda. Felicito tamén. Felicito porque foi gracias a nosotros que presionamos un pouquiño para que cobraran os veciños de Couzadoiro, porque seguramente no decreto de hoxe xa vin que se deu orden. Seguramente ainda non teñen os cartos na conta porque as transferencias bancarias 3 ou 4 días ainda tardan, pero bueno, concedeuselles. Agora espero que ainda no caso, porque dalle unha prórroga hasta o 15 de decembro, que se no caso de que o 15 de decembro ainda non presenten, pois que lles alargue un pouco hasta o 31 de decembro, que era o que solicitábamos nosotros. Isto é un ruego que vamos compartirle Garreta a Maseu. Sí, é un ruego porque este ano o Halloween fíxose no centro de interpretación, verdad? Entonces a verdade é que os que levamos aos nosos fillos tuvemos un pouco de frío, e ademais non podíamos ni tíamos un sitio para tomar o café. Entonces, para a próxima vez, a ver se busca un sitio un pouquiño máis céntrico, porque así tamén lle damos un pouco de beneficio a hostelería desta zona. E non teño máis ruegos non teño máis. Gracias, Isabel. Tomaremos nota desa documentación que se pideu, que non entendo por que non se entregou, pero xa se va. Carlos? Eu volvo a repetir, senón o siguiente. Carlos. Vou empezar así un pouco de broma, pero xa paso en serio. O galla tuveramos centos de gandeiros, como tuvemos algún día, agora quedan moi poucos. Se tuveramos centos, a mellor con este agradecemento que vou a pedir, pois eu acadaba centos de votos, pero vou acadar moi pouquiños.
pero sí me gustaría que constara en acta o agradecemento aos gandeiros de Ortigueira que tiveron solidariedade con outros das provincias de Ourense e Pontevedra, suministrándolles forraxe e tal. Penso que colaboraron a imaxe de Ortigueira como un concello solidario, e non estamos tempos para os gandeiros tampouco para moita solidaridade. Entonces, pois, está ben que consten acta que nos acordemos deles. Tamén quería darlle uns parabéns a un deportista local que se chama Ángel Lozano, que non sei se é o mesmo que o concelleiro, porque se lle agradece ao concelleiro van empezar aquí as sospeitas de bipartito. Pero outro día fixo unha xesta deportiva que colabora a que se promocione o camiño da costa como lugar de paseo de deportes e tamén o tren. Entón, pois, tamén que conste en acta esa felicitación. Agora xa vamos con outro tipo de rogos. Rogo que a quen corresponda, é vostede a quen lle corresponde, que as convocatorias dos plenos hai nas que facer en galego. Penso que hai unha parte do problema é da aplicación informática, que non sei se se pode... Pero en tal caso, si se contratou unha aplicación informática que non funciona en galego, pois estamos no mesmo caso que todo. IKEA, por exemplo, ten catálogos en catalán, en euskera, en castelán, pero non ten en galego. Entón temos que facernos respetar, e aquí, pois, sabemos como estamos, pois eu rogo que polo menos tratemos de guardar certas formas. Agora estamos co proxecto do Xeoparque, pero eu, que estaría a favor dese proxecto, rogo que atendamos a cousas moitas veces moito máis pequenas. Comentei uns días problemas que hai en Morouzos. Temos que ter un plan director para Morouzos. Rogo que se poñen a traballar niso, e rogo que melloren a imaxe de Morouzos, que agora mesmo non é demasiado boa. A caseta que temos ali, certas pasarelas que están en mal estado, o acceso á lagoa, que está tamén en mal estado. E digo do plan director porque outro día, nun deses paseos habituais que faigo por ali, vin rodeiras de maquinaria pesada que me imagino que pasaron por aí para retirar esas sillas altas, esas cadeiras de vixiancia. E claro, se por un lado facemos pasarelas porque a imaxe é de que hai que coidar o musgo e tal, e despois permitimos que pase a maquinaria pesada, pois a mellor era preferible que esa estrada de adoquín que para a 100 metros, pois que baixara un pouco máis abaixo para que esa maquinaria pesada tivera por onde entrar, porque, o sea, dun xeito e do outro vai ter que entrar, pois temos que reunirnos entre todos e facer un plan para cuidar Morouzos. Entón, rogo que teñan iso en mente, porque é importante. Rogo, porque estamos rematando o ano, que se lembren de que hai que sacar as placas falanxistas, é unha moción que aprobamos todos, e hai nas que sacar. E de rogos, pola de agora, xa está. Sí, bueno, yo a raíz de la intervención de Carlos quiero también hacer un ruego, ya que se da reconocimiento público a quien reivindica caminos hacia Santiago. Yo también pido que se haga un reconocimiento público a, entre otras personas, a Carlos Boixo, que a día de hoy, salvo error u omisión, también sigue siendo nuestro cronista oficial, y a pesar de la concelleira de Patrimonio dice que sí, que tiene una actividad tremenda en este ayuntamiento porque habla con él por teléfono, realizó un acto de reivindicación de un camino que pasaba por Ortigueira, al que por cierto no asistió ningún miembro del Concello, del Gobierno del Concello. Yo sí que asistí, así que también pido un reconocimiento para Carlos Beixos y las personas que con él colaboran en el reconocimiento de ese camino hacia Santiago de Compostela. ¿Algún problema más? No.
Ángel, ¿tienes algún tema que comentar? Pasamos a la parte de preguntas. Bien, Ana, que preguntas tes? Quería preguntar, ainda que xa o comentou a miña compañeira, porque eu tiña aquí o do cheque bebé, porque non se leva a cabo, e ainda encima acabamos de teñen aquí, que fala do fomento das axudas para a natalidade. Que pasa co cheque bebé? Porque non poñemos en funcionamento se estaban os cartos nos presupuestos que aprobamos. Que pasa con ese cheque bebé? Ainda que creo que os 200 euros son moi poucos, si sería axuda para aqueles que teñen os nenos. Hai varios veciños que me din se non se pensan arreglar os baches en céntimos. A entrada da pista hasta esa pista hai que botar un ollo porque creo que lle é moita hora. E algún que empeza a ver no lado do viso que tampouco que nos deixemos facer tan grandes. Quería preguntar para cando se vai facer o post do 2017, porque me mandan preguntar por a pista de Penaquente, porque se tarda tanto como os outros que están sin facer, esa pista é intransitable. Solo nun tramo de uns 600 ou 700 metros, pero bueno, necesita ou polo menos unha pequena reparación. Quería tamén saber o da área de caravanas, de Loiba, porque ainda que eu sigo dicindo que non sería o sitio onde eu a poñería, agora está ali a inversión, e creo que a poderíamos meter nun post, ou que deberíamos, sendo que hai moitas caravanas no Concello de Ortigueira e deberíamos aproveitalo. Ainda que o que a mí me gustaría ver no post sería a senda peatonal despasante, creo que poderíamos meter a área de caravanas e a senda peatonal despasante que a faja Costas, que é o que ten que facer, é o Ayuntamiento que presione para conseguir que Costas nos faiga iso. Con respecto á Cerdeira do Llermo, sí que se falou con alguén deste Concello por teléfono. Pregunta. Entonces, se se di que sí, que se pode cortar, claro que non está por escrito, pero creo que non todos os veciños están de acordo. Entonces, para que se di que sí, sin consultar cos veciños? Ben, Isabel, preguntas? Sí. Tócame. Sí. Perdón. É igual. No, perdón, no. Eu sei que me acaba de contestar o meu compañeiro Ángel, pero non é simplemente a climatización da piscina, pero que temos a señalización do Banco de Loiba, temos as bases de contenedores, temos a regeneración do alumbrado de Pontemera sen Reogaleo, temos o parque infantil do Centro Social de San Adrián e temos o parque infantil do Peado. O que me gustaría saber é cantas prórrogas vai pedir máis, porque xa levamos 2 anos, non sei se pensa facer no 2019, este paso non lle vai dar tempo a facela. Que as quere facer todas xuntas ao final, que quere facer? Porque o que se pasa neste Concello creo que non pasa en ningún lado. Cal é a pregunta? Cantas prórrogas vai pedir máis? Porque eu non entendo por que tarda tanto en facer estas obras. Depois, outra pregunta que teño é, volvo outra vez a roupa de traballo, xa que saleu o decreto, hai partida presupuestaria, leva 2 anos os traballadores da calle sin roupa. Entón, quero saber cal é o problema, se que decideu volver a pedir presupuestos ás empresas locales de aquí ou é que non se aclara co color. Porque non entendo, porque desde o decreto 2017-2017 creo que tuveron tempo a comprarlle roupa á xente da calle. Non? A mí parece. E a terceira pregunta, como ben dixo a miña compañeira Rego, hoxe saleu este decreto aprobando o gasto de Serviconciertos SL en concepto de actuación de orquestas e festas patronais e tasa das GAI por 20.157, e o que me parece tan grande é que haxa cartos para isto e que non haxa cartos para facer obradoiro de emprego. Sí, pero pregunta cal é? Non entendo a pregunta. Cal é a súa decisión para tomar? Como lle explico aos veciños que ten cartos para facer as festas patronais e non ten cartos para facer un obradoiro de emprego e darlle emprego a 25 personas? Sabes que lle digo? O que queira a festa que as pague, como os demais parroquias. Perdón.
Eu xa sei que as miñas preguntas nunca lle son do seu agrado, pero... Non, son totalmente do meu agrado. No, eu considero que no, pero bueno. Eu estou para responder as preguntas de todos. No, iso non é verdad, que me tarda 4 meses en contestarlas, e mitad delas ainda non. Bueno, acabame de decir que forma parte do Consello Escolar María José Pérez Pérez. Mire que Ángel o dixo rápido, pero eu penso que o collín ben. María José Pérez Pérez non era unha traballadora que xa non está aquí? Pregunto. Non forma parte ningún pai dese Consello Escolar? Pregunto. Seguinte pregunta. Espera, porque é que ainda vou ás do pleno anterior. Donde se utilizou entonces a silla anfibia? Non me contestou por que se aumentaron as prestacións do seguro de RC pasando a 3.612,16 a 3.868,41, decreto 579. Non me contestou, señor Navarro. Non me contestou tampouco o decreto para onde foi o congelador Zanussi, decreto 436. Tampouco me contestou para onde foi a campana decorativa Omega, decreto... non sei, non teño apuntado, ves? Pero foron 245 euros. O que sabemos é que a nevera cambiou de sitio, agora está onde está. Pasamos. Tampouco me preguntou como está a situación do dragado despasante. Tampouco me contestou como estaba o tema da licencia de taxi. Tampouco me contestou a señorita Trevín que cantas toneladas se recolleron nos distintos contenedores de reciclaxe nos meses de xulio, agosto e setembro. Están reflexadas nas actas. Tampouco me contestaron cando se vai firmar o convenio das Promor. Tampouco me contestaron. E o que máis me parece máis sangrante das Promor é que vostede fixo campaña electoral con este tema. É verdade que xa logo se me empezan a revolver as tripas porque é un tema moi delicado. Estamos en novembro e vostede aínda non firmou o convenio correspondente do ano 2017 por 15.000 euros. E agora paso ás preguntas desta. Na outra, a señorita Trevín, que foi quen exerceu a labor de portavoz, dixo que as máquinas do funcionamento do control horario dos traballadores estaban regulando o seu funcionamento. Xa se regularon ou aínda siguen na regulación? Susanaron tamén as deficiencias cos traballadores? Outra pregunta. Tamén dixo que estaban a facer unha ordenanza para a utilización dos inmobles que están en desuso, que pertenecen ao Concello, para alquilalos a emprendedores. Quero saber como está esa ordenanza, se está na mesma situación que é de limpieza das cacas dos cas, que era outra que se iba a facer. Tamén se falou do plan xeral. Eu no plan xeral non me vou meter. É unha decisión do grupo de goberno se o quere realizar ou se non quere realizar. O que si me meto é que esa empresa que estuvo en concurso de acreedores, como ben dixo a señorita Trevín no pleno, estaba en concurso de acreedores. O que digo eu é se lle reclamou, pois se lle empezou a realizar os trámites oportunos para cobrar as partidas que esa empresa cobrou, posto que non fixo ningún tipo de actuación no plan xeral. E ora, porque desde que nosotros nos votou do grupo de goberno, o señor Legarreta non se volveu a interesar do Concenter, vou preguntar eu polo Concenter. Antes de que nos votara, eu precisamente fixera 2 inspeccións, sabíase de sobra que esa empresa non cumplía, e así eu din as instruccións para que se empezara a iniciar os trámites, porque sabemos que esa empresa ten unha nave en Benvibre, en Divisa, que da cal é propietaria, e no momento de irnos estaba eu co técnico de desenvolvemento que falarei dentro un pouco, no axente de emprego, que iniciaran os trámites para proceder ao embargo. Quero saber como está ese tema, se volveu a facer algún tipo
de inspección neses locales, nos que todos sabemos, é un grito a voces, que hai que recuperar eses cartos, porque moito me temo que estamos en fase de prescripción. Todavía, ainda me acordo da famosa frase pan para hoxe, fame pa mañá, na que ustedes renunciaban a un obradoiro de empleo de 39.000 euros porque así lle informaban os técnicos que Ortigueira non podía aportar todo e que os demais concellos tuveran aportación cero. Entón, quero que me explique como firma o convenio de colaboración entre Cerdido, Mañón e Ortigueira para a prórroga dun axente de emprego de desenvolvemento, no que Mañón aporta cero, Cerdido aporta cero, Ortigueira aporta 6.420,82. E a Xunta aporta 25.683,26, facendo unha suma de 32.104,08. Que criterio sigue vostede para unha cousa así e outra non? Entón, aquí que lle deron autorización os técnicos? Pregunta. Xa sei que me vai contestar na seguinte. Este xa dixen porque era o das festas. Esta tamén. Mire, eu quería saber, porque sí que non se volveu a falar nunca máis daquela visita que tuveran vostedes ao Club Financiero de Génova. Entonces, como non tiña aínda todas as facturas recopiladas, eu tiño un cálculo de uns 5.000 e de uns 6.000 euros. E sí que sabía que había varias empresas que tiñan correos electrónicos con vostedes dous, con a señorita Treviño, mas con vostede. Entón eu quería saber como están esas negociacións, se hai algunha empresa xa que se quere implantar, porque, home, ao mellor temos que facer algún acto institucional ou algo, entonces eu necesito renovar os meus tacos, entonces ao mellor teño que renovar o meu vestuario. Despois, pregúntolle cando nos vai chamar para negociar o post de 2018. Recórdolle, por se usted non sabe que eu teño memoria, que o 20 de decembro teñen que estar os proxectos casi, parece ser que teño máis contactos que vostede. O 20 de decembro teñen que estar subidos para, bueno, un avance dos proxectos. Que sí? Entonces, cando nos pensa chamar para esa negociación? Despois non diga que por culpa nosa vostede non pode facer as obras en Ortigueira. Menos mal que sempre ten a prórroga de Diputación. Entonces, aí vamos tendo. E despois, quero... mire que xa yo levo este tema, levámoslo traído 3 veces e nunca dá salido, pero hoxe vai salir. Mire, se quere, podo yo dar a xente por aí. Esta é unha actuación que se fai nun camiño, nun monte, en San Claudio, Forca de Sisto, que se fai un aumento dun camiño. Bueno, hai varios, se alguén queres, tú queres, Carlos? De momento non dou chegar unha bici ali arriba. Bueno, pues... Ahora ven colles, Sí, ahora xa non É por potencia. Non sei se o grupo de goberno ten conocimento disso, pero me parece que sí. Esta é unha actuación que se fixo, como digo, aquí nunha pista, en Forca de Sisto, en San Claudio. Hai sitios que teñen unha anchura de 5 metros. Manuel viu o sitio. Entonces, esta actuación primeiro empezouse a abrir cas palas do Concello, pero debido á complexidade da actuación, pois contratouse a unha empresa privada. A parte diso, produciron uns destrozos graves a propietarios particulares. Quería que me explicara como está este tema, por que se debeu esta actuación e quen vai pagar os daños deses destrozos desas filas. Isto é para os cantables. Non teño máis preguntas, me parece. Sí, teño última.
Pódeme quedar con ela ou... Sí. Sí, nosotros non cobramos, pero para fotocopias temos. Un momento. Quero que me explique como, sabendo que os profesores, como dixo a Concelleira de Cultura, non viñan o 16, tardou vostede hasta o 27 de outubro en firmar un decreto solicitando as ofertas ao INEM. Xa lle dixe no outro pleno que iba a ter que cambiar o teléfono de 700. Non lle está dando nada de bons resultados. Non teño máis. E Carlos? Sí, eu quería fazer unha pregunta, non sei se mellorou o meu olfato, pero cando está a marea baixa, o cheiro da depuradora de Ortigueira é maior que antes. Non sei se hai algún motivo, se é por incremento de poboación, pero temos que mirar. Quería fazer unha pregunta, a ver se hai algunha razón técnica. Tamén lle quería preguntar, xa que Isabel se acordou do que eu non acordo, pois eu agora acordo do que non se acorda ela. Vale. Como van os trámites para a expropiación da Retoral, da Retoral, porque vai a acabar a legislatura e a Retoral vai seguir sendo non sei de quen. Unha pregunta tamén, cando se van iniciar as obras da Rúa Príncipe, non é porque me urxa, xa faláramos no pleno para Nino tamén, pero sí por saber cando se van sufrir as molestias, porque, claro, se está esa rúa no verán, por exemplo, en obras, pois a mellor tampouco é o máis acaído, bueno, non sei que plan teñen. Iba a facer a pregunta de Aspromor, o que pasa que agora Isabel fala antes que a min, antes falaba eu antes que ela, antes de que se votaran ou de que as votaran. No, que nos votaran. Exacto. Me quedaba outra. Bueno, deixámoslo así, pero esas son as preguntas. Ben, gracias, Carlos. Bueno, muy poquitas para no entretener demasiado al personal. En primer lugar, decirle que usted nos ha dicho ahora y que usted contesta todas las preguntas. Y mi pregunta es, ¿por qué no las contesta usted las que le hacemos a usted? Las que le hacemos a la señorita Trevín, las responde ella, al señor Lozano, al señor concejal de Cultura. Usted ha dicho, yo respondo todo, usted no responde, ya las hace a ninguna. Y los vecinos tienen que oír sus respuestas. Bueno, pues no responda, no. Ya se lo explicarán los vecinos. Mire, con respecto a la contestación de las preguntas del pleno anterior, a las que contestó la señorita Trevín en el pleno anterior le dedicaré un capítulo aparte, porque sinceramente, señorita Trevín, se lo digo, con todo el cariño del mundo, fue una tomadura de pelo, usted bien lo sabe. Lo estamos mirando, no lo sé, ya veremos, no sé qué, no sé cuándo. No contestó prácticamente a ninguna de las 30 y pico preguntas que se le formularon. Pero al señor Lozano, ahora ya en vivo y en directo, para que no se me pase luego en el siguiente pleno, hombre, señor Lozano, la respuesta que da usted de por qué no se montó la pista de fútbol para los niños, reléala por la noche. Es que hubo el festival, para eso se quitó. Señor Quirón, estamos en un turno de preguntas, pero haga la pregunta. La voy a hacer. Pero el público tiene que saber por qué hago la pregunta. Es una breve introducción, pero le voy a hacer una pregunta. Pero si me deja, se la hago. Yo le dejo si hace la pregunta. Y se la voy a hacer. Después nos dice que hubo unos eventos. Claro, pues cuando hay esos eventos es cuando los niños quieren jugar. Claro, y las ponen, luego la pusieron en septiembre, en octubre, y cuando julio y agosto, pasando el festival, es cuando hay que ponerla. Le ruego, le pido y le pregunto, ¿por qué no se pone al terminar el Festival Celta? Que es cuando lo utilizan más los niños hasta que empieza el curso escolar. Solo sabe usted, no hace falta que se lo diga yo, lo sabe cualquiera. Decía también a una respuesta que ustedes quedaron comprometidos de ejecutar un proyecto en el río Mera a los amigos del río Mera. Que no hay proyecto. Hombre, claro, pues háganlo. Es que, vamos, que lo tienen que hacer los vecinos. Y la pregunta es que tienen que hacer el proyecto los vecinos. No, ¿cuándo hacemos el proyecto, no? Claro. ¿La legislatura o cuando nos jubilemos o cuándo? Claro.
La respuesta también de las carpas, también, Dios me dé más. Que no está homologada. Vale, pues homológuenla. Yo estaba todo contento cuando vi estos días... Digo, sí, le voy a hacer una pregunta. Pero la pregunta es, ¿qué hay que hacer por homologar? Claro, la tienen tirada. No es homologable. No es homologable. Anda, pues cuando yo era alcalde era. Y ahora no, dejó de serlo. Es que pasa el tiempo, desde luego. Bien. Pero como no la tiene homologada. La íbamos a homologar, luego los vecinos decidieron que la homologara usted, pero usted lleva 3 años ahí y es un coste mínimo, es un coste mínimo. No es homologar la carpa, no es comprar. La carpa, si no recuerdo mal, valió unos 18.000 euros. Con 18 ferias se amortiza. Con menos. Porque a saber lo que va a valer la carpa de hoy. Que decía yo que yo estaba todo contento diciendo, bueno, organizan la feria de la manzana y de la mel toda junta pues para ahorrar una carpa menos. Bueno, bien, va. Pues no. Veo una carpa el doble o el triple de lo habitual, con lo cual el gasto va a ser mayor. Señor Girón, y le voy a hacer una pregunta. Le voy a hacer una pregunta. No se preocupe, que se lo voy a hacer, hombre, lo voy a hacer más. O sea, no esta sola. Mire, porque usted no se da cuenta de que al organizar la promoción de la manzana y de la miel, está muy bien. Y concentra todo en un fin de semana, lo que hace es que la hostelería gane menos dinero que si lo organizan 2 o 3 fines de semana, cada feria en su fin de semana. Porque no las organiza como se hacían antes, cada una en su fin de semana, para que la hostelería y para que el comercio tenga vida y para que el pueblo tenga vida esos fines de semana que hay feria. Es lo lógico, el gasto es exactamente el mismo. ¿Qué ocurre? Que hay que trabajar un poquito más, eso sí. Y eso a usted pues no le va muy bien. La pregunta es, ¿por qué no la organizan en varios diferentes fines de semana? Ya que quiere preguntas claras. Una aclaración, otra aclaración. Lo del plan general están equivocados. Lo que estaba era concedida a una UTE. Y una de las 2 empresas fue la que se fue a concurso de acreedores. Y la otra asumió los trabajos de la empresa que se fue a concurso de acreedores. Eso es lo correcto. No se fue a concurso de acreedores la empresa que tenía contratado el plan general. No. Se fue una de las 2. Y la otra lo asumió. Sí. Hombre, estaba yo alcalde. Pregúntele a Luisa. Hombre, que lo sabe mejor que yo. Vale, vamos con las preguntas del tema de hoy. Son muy poquitas, no se me pongan nerviosos. Desde que se jubiló Manuel Sá, que era la persona que tenía la autorización para gestionar el catastro, no hay quien atienda a los vecinos. Hay ya una persona, sí, pues no lo puedo decir porque puede haber algún vecino que tenga que hacer alguna gestión el lunes, ¿a quién se tiene que dirigir? Es Luisa, es Damaso, es Marta y soy yo. 4. A cualquiera de los 4. Bueno, Luisa es el que tiene la autorización que tenía Manuel Sá. Vale. Pero tardó, desde que se jubiló, catastro no se lo hace el día siguiente. Bueno, vale, correcto. Usted sabía que se jubilaba desde hace un año, Pero no se pudo hacer. ¿Cómo? No se puede. ¿Cómo que Continúe. ¿Cómo que no se puede hacer? Hombre, usted dígaselo porque a mí no me diga eso. ¿Cómo que sí se puede hacer? Vamos a ver. Mire si se puede hacer, hombre, muy fácil. Me está diciendo que hay 4 personas autorizadas. De paso que estaba Manuel Sá autorizado, hubieran autorizado ya a Luisa. Claro, es que no ve que usted mismo cuando habla, por eso no responde usted, porque cuando habla caen todas las contradicciones que usted tiene. Pero bueno, los vecinos ahora ya saben a quién se tienen que dirigir. Vale, siento tener que repetir la pregunta, pero es que no me queda más remedio. Yo les pregunté qué iban a hacer con el chiringuito de Morozos y ustedes me contestaron que Costas dice no sé qué. Yo, si quiero saber lo que dice Costas, llamo al señor jefe de la demarcación de Costas y le pregunto. Pero yo no quiero saber lo que opina él, yo quiero saber lo que opina el equipo de gobierno. ¿Qué va a hacer con ese chiringuito? Nada más, se lo llevo preguntando 2 años y medio y se lo voy a seguir preguntando. La cuestión que ahora ya todos los jugadores, toda la dirección del fútbol y todos los padres de los niños saben que si el alcalde hubiera sido yo, eso ya estaba funcionando por el club de fútbol. Y que con usted, no se sabe ni si va para el fútbol, o si va para aquel, o si va para el otro. Y mientras tanto, los vándalos destrozándolo. Y eso todo abandonado. Y va para 3 años, señor alcalde. El verano del 15, el verano del 16 y el verano del 17 han transcurrido con esa instalación cerrada. Le queda un verano. Piénselo bien. Y termino también con otra que repitieron tanto mis compañeros de corporación, tanto Isabel como Carlos. Pero es que es de juzgado de guardia, señor alcalde. Vamos a ver, yo el 7 de julio presenté una moción
para reformar las bases de ejecución para que Aspeomor pudiese cobrar 30.000 euros en vez de 15. Por recomendación de la interventora, lo dejamos encima de la mesa con el compromiso del equipo de gobierno local que iba a hacer las gestiones necesarias para que esto se llevara a cabo. Se lo pregunté hace 2 meses, pero es que van 4 meses. Y no ha hecho nada. No nos diga que le preocupa Aspeomor, porque es una vergüenza lo que está haciendo con Aspeomor. Estábamos todos de acuerdo, tuvimos varias reuniones con la nueva directiva, con la directiva anterior, con todo el mundo. Estábamos todos, en mi opinión, todos a apoyar a Aspeomor. Hace 4 meses que le presenté este escrito y no ha hecho nada. Y lo malo es que va a acabar el año y va a seguir sin hacerlo. Y este año Aspeomor, en vez de cobrar 30.000 euros, va a cobrar, si firma el convenio, va a cobrar 15, cuando, si hiciera caso, si hiciera un poco de trabajo, hubiera cobrado 30.000 euros. Y la asociación hubiera respirado un poquito más. Nada más, señor alcalde. Muy bien. ¿Tienes alguna pregunta? ¿Tienes alguna cosa que comentar? No. Levantamos la sesión. Muchas gracias.